Benvidos á Fundación TIC. Se aínda non nos coñecedes, aí vai unha clase rápida. Somos unha entidade formativa audiovisual que promove a Deputación de Lugo. Temos, por un lado, a Escola de Imaxe e Son, onde os nosos alumnos aprenden radio, televisión e espectáculos. É a única escola da provincia de Lugo onde se pode estudiar esta especialización. Dentro de poco podrás lanzarte sola a volar. Siente el ritmo que te hace vibrar. Hay un aire nuevo al respirar. Por outro lado, temos o Centro de Produción e Programas, onde os atopades. O noso espazo de traballo e onde os nosos alumnos poñen en práctica o aprendido nas aulas. Tamén servimos de apoio a ONGs, asociacións e concellos. Para iso, o centro conta con profesionais especializados en imaxe e son e medios técnicos de última xeración. Prestade atención. Dime cómo te sientes. He bailado bajo la lluvia, he sentido la luz del sol, he tenido la sensación de que me quieres. Y eso me ha hecho grande, si no te amas, sé quién soy. Pero isto está moi parado. Entremos no mundo da TIC a ver que pasa. Así, moito mellor. Neste centro gravamos e realizamos vídeos, programas de televisión. Que tal? Benvidos a este espacio informativo da Fundación TIC. E ata colaboramos na filmación das curtas cinematográficas máis coñecidas da provincia. Proxectos nos que sempre participan os nosos estudantes co apoio profesional. A TIC somos un espazo aberto a todos os lucenses. Vos, por visitarnos, xa formades parte do noso clube e iso ten premio. Podedes facer o voso propio programa de televisión e descubrir todos os segredos que garda o mundo do audiovisual con nós. Queredes comezar? Entremos.